A historia da emigración galega a África vén de dar un salto á pequena pantalla. O Museo da Emigración á Guinea Ecuatorial de Quintela de Leirado acolleu a presentación do documental Gallegos na Selva, os anos de Guinea, unha produción exclusiva para a Televisión de Galicia. A cita reuniu numerosos veciños e a moitos daqueles que tiveron que regresar de Guinea, creando un ambiente de profundo recordo. A xente, cando fala de Guinea Ecuatorial, fala con alegría e con satisfacción. Entonces, todo eso nós o que quixemos foi manter esa memoria colectiva no museo. Hasta agora vamos a utilizar a palabra desde o colonizador e a partir de agora vamos a empezar a facer un museo para que medre a poñer o punto de vista desde o colonizado, desde os administradores, desde toda a xente que estuvo ali. O documental repasa a insólita aventura migratoria de centos de veciños de Quintela de Leirado e da comarca de Terra de Celanova, que dende o ano 1896, coa figura pioneira de Eloi Estrada, atoparon nas grandes plantacións de cacao e café de Fernando Po un futuro próspero. E eu só quería decir dúas cousas. Primeiro, que deben estar moi orgullosos de ter un museo aquí da emigración, porque é o único museo que eu coñezo no territorio español sobre a emigración a Guinea Ecuatorial. E a galega non foi nin siquiera a máis numerosa ou importante, digamos, dentro do contexto español, senón que foi a catalana ou de moitas outras partes de España. E, sen embargo, aquí sí teñen un museo. Entón, é importante porque recolle parte do que foi a historia da migración de toda esta contorna. A proxección deste documental chega nun momento moi doce para o Museo da Emigración á Guinea Ecuatorial. A pesar de estar situado nun concello de pequeno tamaño, o recinto xa roza a impresionante cifra de 6.500 visitas dende a súa apertura en decembro do 2021. Son o que menos ten que falar, porque realmente o que viviste desa experiencia sodes vos. Entonces, pouco máis que añadir, creo que vos vai gustar. É un documental histórico, non é unha serie de Netflix, polo que non é tan morboso, non é tan fácil de ver.